Buen día a todos e todas, gracias por vir a este acto, gracias a José Merelles, director da Axencia Galega de Turismo de Galicia, a Asun, presidenta da Asociación de Amigos de Camí, sobre todo a todos e todas os veciños e veciñas da rúa e do resto da comarca que vexo por aí que viñestes aquí. Eu creo que hoxe é un día feliz, non só para a rúa, sino para todos os concellos que circunda o camiño de Santiago. E é unha restauración que agora non sei se para Elvira ou Asun ou as dúas, a parte de José, vos explicarán millor, pero que eu creo que unida a outro traballo que tamén subvencionou neste caso tamén Turismo de Galicia no albergue de peregrinos desta localidade, non? Que lle deu unha nova faciana e que permitiu, bueno, pues que cumpla con moito mellores estándares dos que cumplía a teo de agora, pois son dúas actuacións que van que suman, no que ten a ver con que este camiño de inverno cada día teña unha maior presencia e cada día estea mellor dotado para todas aquelas persoas que deciden facer a senda a Santiago pola nosa comarca. Nada máis, dalle as gracias de novo